Hola, son Marta Pérez, a directora de Inversa Teatro. Desde aquí quero mandar o meu apoio para que se poida celebrar unha nova edición do Delas Fest. Tamén apoio a cooperativa CTH, que é quen organiza este festival. Para min, importante, porque é un festival de arte urbana, pero desde unha perspectiva feminista. Penso que é necesario que vayamos despatriarcalizando tamén os espazos e as esferas públicas. E isto, precisamente, é o que fai este festival. Así que mando vos toda a miña forza. Tamén pido que queda xa moi pouquiño para que poidamos colaborar a través da plataforma Goteo. Así que animo vos a que o fagades. Un bico moi grande, vémonos nas rúas.